E seguimos adiante no noso tempo de programación local, tempo de actualidade, tempo de entrevistas, tempo de compartir o que sucede na capital galega e fora das fronteiras da capital, neses concellos onde temos tamén a nosa área de influencia. Bueno, hoxe imos a falar, hoxe quedamos na casa, emitimos dende a capital galega e hoxe imos falar do que acontece na capital galega segundo así o entende o Partido Popular. Temos o presidente dos populares de Compostela novamente aquí, a Borja Verea. Bos días, Borja, benvido novamente. Bo día. Como vai Santiago? A mí gustaríame que fora moito mellor, pero é certo que é unha cidade con moita inercia, con moitas ganas de avanzar, de conseguir o seu futuro, e, bueno, pois, dende o meu punto de vista, lóxicamente, ten un problema, que é un goberno que afrea. E, bueno, pois toda esa potencia, toda esa enerxía que temos, pois levamos moitos anos con ese motor gripado. Bueno, acabamos de coñecer, teño aquí varios asuntos, falaremos dos que de tempo, porque Santiago de Compostela e a xestión que están a realizar, pois dá para falar. A último que coñecemos é un bloqueo a algo que parecía xa avanzado, algo que xa daban o grupo de goberno casi por feito, que é a declaración de zona tensionada de Santiago de Compostela, o que podería axudar a mudar ou non, pois a baixar o prezo dos alugueres, en fin, todo o que se nos vendeu. Parece que hai un bloqueo porque non se fixeron de todo ben, piden unha modificación. Que temos sobre este asunto, señor Verea? Hoxe pola mañá despertámonos todos con esta noticia. Había un expediente, unha documentación que ten que presentar o Concello de Santiago para declarar zona tensionada, cuestión coa que nós non estamos de acordo, pero que legitimamente este goberno quere avanzar nesa línea, e o que traslada a Administración Autonómica e o que presentaron é unha auténtica chapuza. Unha chapuza. Pues simplemente hai que ver o primeiro requerimento que lle fai a Administración Autonómica. Estálle dicindo que nin tan sequera utilizaron datos oficiais, senón que utilizaron datos das webs, datos, bueno, pois para oficiais ou non, bueno, ou que non garanten ese suficiente pois transparencia e publicidade, non? Cando unha administración ante unha cuestión tan importante para eles, porque era a súa medida estrela, basicamente, declarar zona tensionada a Santiago, pois o primeiro que lle está dicindo a Administración Autonómica é que a documentación é auténtica chapuza. E creo que están entendendo ben os ointes, cando están presentando toda a documentación, toda a información oficial, pois non era información oficial, era información que estaban sacando das webs. E o que non vale, porque creo que xa hai resposta do goberno de BNG, é o comodín de... Non, é que é unha cuestión política. Non, porque Coruña, gobernada polo Partido Socialista e polo BNG, sí, foi autorizada pola Xunta de Galicia para declarar zona tensionada. Por tanto, aquí non vale, non, é que a mí non me deixan porque é unha cuestión política. Non, aquí hai unha cuestión obxectiva e que, bueno, pois que fagan a súa interpretación os ointes. O sea, di vostede que os datos que se mandaron nese informe e demais son datos que non son oficiais, que están sacados de fontes que non son oficiais. Non é que o diga eu, é que o están dicindo de xeito oficial, sí. Un documento oficial da Xunta de Galicia e da Administración Autonómica, que quedaron eles máis sorprendidos que ninguén cando viron que todos os datos económicos que son necesarios para facer esta declaración de zona tensionada, pois non son datos oficiais, non son datos dos ministerios, da Xunta de Galicia, do Instituto Galego de Estadística, do Instituto Nacional de Estadística, senón que son datos que foron sacando das páxinas web. É que é moi difícil de explicar o nivel de chapuza ao que nos tiñan xa acostumados, pero non unha cuestión tan seria como esta, que ten un debate político de fondo moi importante, que xera tensións en moitos propietarios da cidade que teñen os seus pisos e que van a ver como se lles vai obligar a poñer o prezo do alugueiro pois nunha cantidade que vai a decidir un goberno. É unha decisión de calado, non? Pois polo menos facelo con algo de seriedade. Vostede dixo sobre este tema, e algún que outro concelleiro tamén do Partido Popular, que o que vai implementar esta zona tensionada é mudar o prezo a outras zonas, a outros barrios, non? Non é unha solución, así o ve o Partido Popular, isto de zona tensionada. Hai un debate, e nós dentro dese debate gustanos ser transparentes e claros. Que faríamos nós se gobernáramos? Nós non declararíamos a zona tensionada. Por qué? En primeiro lugar, porque o que entendemos que vai a ocurrir fundamentalmente é que van a desaparecer pisos do mercado de aluguer. Por qué?
porque xa os propietarios a día de hoxe lles costa colocar eses pisos en aluguer por medo a que lle entre un ocupa, por medo a que non lle entre un ocupa, pero lle entre un inquilino que aos poucos meses lle deixe de pagar, o que se chama inquiocupación, a que teña destrozos no piso que despois non lle compense o aluguer. Bueno, esa inseguridade que temos por unha banda, se ademais lle engadimos, mira, ademais vas a ter que colocalo a este prezo que che vou a decir eu, concelleiro do BNG, pois iso vai a facer que xente diga, se non ten a necesidade imperiosa dese diñeiro, pois deixo o piso en vacío, a espera de que quede para os meus fillos, para un neto, ou o que seña, e non o coloco no mercado. Entendemos que vai a supoñer unha retirada masiva de pisos de alugueiro. E despois, se hai zonas onde non se declararon, onde non hai ese bloqueo de alugueiro, lóxicamente, ao desaparecer os pisos de outras zonas, pois aí vai a medrar o prezo. Nos temos outras medidas, non é que nos neguemos por negar, nos propoñemos outras solucións sobre a mesa. A primeira, construir máis. É de sentido común. Falábamos antes da Coruña. En Coruña non poden construir máis porque non hai sitio, non hai suelo. Están ali, na súa península, non hai por onde medrar. Santiago ten solo suficiente para construir máis. Por que non se está construindo máis se hai necesidade de pisos? Segunda, fundamental, a vivenda baleira. Pero a vivenda baleira non obligando a ninguén a alquilar, porque eso non se pode facer, senón axudando a esas persoas a colocar o precio, a colocar eses pisos no mercado. E propoñemos unha medida moi clara que pode entender todo o mundo. Nós, como Concello, eu como alcalde, o meu equipo de goberno, que faría sería alquilar, o Concello alquilaría eses pisos aos propietarios que teñen medo a alquilar, e nós faríamos unha bolsa de aluguer público ou municipal e colocaríamos pois a xente nova que quere emanciparse, a xente maior que ten problemas de dependencia, a familias con rapaces. E poderíamos facer algo, por lo menos algo de política de vivenda. De protección, ¿no? Ante impagos e demais. Aí está velando o que sería o concepto. É certo que estaríamos intervindo no mercado da vivenda, pero dun xeito voluntario, utilizando recursos públicos do xeito máis inteligente. Este informe, este bloqueo á zona tensionada, está perigando realmente que non haxa ningún tipo de medida sobre o que está a acontecer a nivel global, pero tamén a nivel local no tema da vivenda. Era a única ferramenta que o grupo de goberno ten para tallar os prezos, para tallar o problema da vivenda? Ou seja, volvemos a un retroceso mayúsculo co tema da vivenda con este grupo de goberno? O Concello ten infinitos instrumentos, infinitas medidas para intervir o prezo da vivenda, ou dito outro verbo, para mellorar o mercado da vivenda en Santiago. O que pasa é que el decidiu utilizar únicamente dous. Un que prohibir vivendas turísticas, prohibir, e outro que prohibir tamén o liberdade no establecemento do prezo. Son as dúas medidas que unha xa implementou e outra quere implementar, pero aquí non se coñece ninguna máis. Falan de que queren rehabilitar unhas casas en Caramoniña, 5. Bueno, xa me dirá que se arregla con 5 vivendas un concello como o Concello de Santiago. Son a case a chiste. Falan tamén da subasta de edificios abandonados, non? Que ten todo paralizado polos xulgados, e ao final entramos na contradicción de que teñen o casco histórico asfixiado cunha normativa completamente retrógrada, antigua e dirixida ás prohibicións, e, por tanto, un propietario que teña unha propiedade, valga a redundancia, no casco histórico, por culpa da normativa de BNG, Compostela Aberta e Partido Socialista, vai case en rumbo de ruína, porque pouco pode facer máis que manter o edificio. E cando ten en ruína, pois é o propio goberno que o levou a ruína o que o quere expropiar para colocalo no mercado e que o compren pois grandes patrimonios, empresas, xente que ten moitos cartos. Un auténtico descontrol, un auténtico falta de sentido común. E, como dicía, pois unhas políticas de vivenda e unhas políticas de rehabilitación que levan un perigosísimo rumbo de naufraxio. Pois este é o tema da vivenda, así aos ollos do Partido Popular, incluso non só a crítica ás actuacións que están levando a cabo, senón as propostas, que moi pocas veces en política se escoitan propostas máis alá da crítica. Neste caso, Borja Verea incluso aportando as solucións que el plantexaría como se fora o alcalde desta capital. Que pasa coas contratacións, señor Verea? Coñecemos a falta de licitación dos buses, conserxería, limpeza,
municipalización da praza do parking, perdón, da praza de Galicia, o mercado de abastos e incluso a falta de licitación de mercar uns trofeos para unha final de Copa de Fútbol. Que ocorre? Mire, Álvaro, non hai goberno. É un goberno fallido, é un goberno finiquitado, completamente paralizado en situación de colapso. Din, non, é que como que non hai goberno? Solo faltaba que polas mañás pois non se expediran certificados do censo e non abriran as oficinas municipais, pero eso non é gobernar, eso é administrar, que xa fan os funcionarios con toda a súa dilixencia. Pero non hai goberno, non hai unha soa medida transformadora, non hai unha soa medida de calado, non hai unha soa medida que poidamos decir, bueno, pois están mellorando a cidade. E as que anunciaron non son capaces nin de poñelas en marcha. E digo máis, as que anunciaron, nas que todos estamos de acordo, que non hai nin conflicto político, nin tan sequera esas son capaces de poñelas en marcha. Falábamos do aparcadoiro da Praza de Galicia, para que entendan os ointes de Radio Líder. Que o aparcadoiro da Praza de Galicia pase a ser municipal significa que vai a ser máis barato aparcar no parking da Praza de Galicia, na Praza de Vigo. Neso estamos todos de acordo. E máis, foi o Partido Popular o primeiro que propuxo esta cuestión. Sabíamos fai anos que ia a caducar esta concesión e xa nos adiantamos, sen gobernar, e decir, mira, se gobernamos, farémolo, e se non gobernamos, apoiaremos a que o fagan os que están gobernando. Iso creo que é xenerosidade e creo que é, bueno, pois, entender o interese público. Pois chega o goberno de BNG e de Compostela Berta, pasan 2 anos, toda a cidade sabe que vai caducar isto neste brao, e nada de nada. Din ahora que están empezando os estudos, constituíron unha comisión fai un mes, que eso únicamente tuvo unha reunión, bueno, pois Juan Pueblo a seguir pagando máis pola Plaza de Galicia, cando podíamos estar pagando pois moito menos. Isto é mellorar a cidade, porque se un deixa o coche con comodidade, pode sair ás rúas, pasear e deixar o vehículo perfectamente aparcado. Eso sí que é facer unha cidade máis amable. Praza Abastos, o máis do mesmo, unha prórroga, esta cooperativa, outra licitación que non sae. É que é difícil atopar algún departamento deste concello ou algunha licitación, como queiramos chamalo, no que pois xa non que se desbloquee, senón que se faga algo novidoso, que se mellore en algo, non? A Praza de Abastos está nunha situación crítica. A Praza de Abastos xa levanos competindo con centros comerciais. A Praza de Abastos sufriu unha serie de decisións dende o noso punto de vista equivocadas, como seguirlle bloqueando a posibilidade de aparcar na súa contorna, e, polo tanto, quitas os sábados e quitas os xoves, é un deserto, non? Unha imaxe moi gráfica. Se collemos todas as casillas baleiras, podo equivocarme, pero creo que se axuntamos sería unha nave ou nave media, non sei se 2 naves completamente baleiras. E simplemente hai que falar cos praceiros e coas praceiras. E xa están trasladando pois que a cuestión, a facturación, para entendernos, pois cada día é máis complicada. Bueno, pois nós tamén puxemos medidas de impacto para buscar solucións á Praza de Abastos. E, bueno, eles se están gobernando, e o único que fixeron foi, no momento que caduca pois patada para diante, que siga todo igual, como fixeron cos autobuses, como están facendo co contrato de auga, como fixeron coa Praza de Galicia e como fan agora coa Praza de Abastos, que ten solucións, e nos poñémola sobre a mesa, mellorar o aparcadoiro na contorna da Praza de Abastos. Hai xente maior, sobre todo, que é usuaria da Praza de Abastos e que necesita ir en vehículo para comprar na Praza de Abastos. Se lle prohibimos ir en vehículo á Praza de Abastos, como queremos que os veciños de Santiago compren? Non queremos que sexa unha praza de turistas, pero ao mesmo tempo non lle deixamos aos cidadáns de Santiago comodidades para ir á Praza de Abastos. Bueno, pois parece que o que queren realmente é convertila nun museo. Bueno, nomeaba Viacua, é verdade que non, pero tamén é sangrante o que está acontecendo coa licitación da auga. Aí está a boa vontade da xente de Viacua en non deixarnos sin suministro de auga como ben primeiro. Tamén os buses. Hai unha factura que anda de pleno en pleno de uns 3 millóns de euros que ten que ver con
pois con todo o que acontece coa órbita dos buses urbanos, vaise presentar de novo esta factura no seguinte pleno de xullo? A min gustaríame explicalo ben, non? Porque nós o que dixemos sempre é que cometeuse unha gravísima irregularidade, que foi alquilar autobuses a dedo por un prezo millonario e por tempo ilimitado. Xuntáronse os políticos nunha xunta de goberno sen ningún informe de ningún funcionario permitindo eso e dixeron, a partir de ahora imos alquilar estes autobuses hasta que haxa un novo contrato, tempo ilimitado, e xa estamos acumulando millóns de euros. Ahora xa empeza a xente a facer os cálculos. Home, pois xa poderíamos ter en propiedade estes autobuses, xa poderíamos ter mellores condicións. Claro, vai pasando o tempo, e esa gravísima irregularidade empeza a xerar problemas. E chega unha factura, como ben di, de 2,5 ou 3 millóns de euros de alquiler de autobuses. E nós temos que ser coherentes, temos que ser transparentes, temos que manter o noso discurso. E se dixemos no primeiro momento que coñecimos esta situación de grave irregularidade da xudicación a dedo dunhas facturas millonarias, que nós non íamos ser cómplices destes pagos, pois mantémolo no pleno. Agora ben, creo que é un chiste, un mal chiste, que o goberno de BNG e de Compostela Aberta e a alcaldesa Goretti San Martín esteña dicindo que a culpa é nosa de que non saian adiante. Perdón, a que quixo gobernar a cidade cun resultado electoral de 6 concelleiros de 25, que é importante repetilo, 6 concelleiros de 25, pois se supón é porque ten apoios vostede suficiente para sacar eso adiante. Fale cos que fixeron a alcaldesa. Como que é culpa nosa? Fale vostede cos que decidiron facer a alcaldesa para sacar esas facturas e non vai ter ningún problema. Se nin tan sequera os e as que a fixeron a alcaldesa son capaces de aprobarlle as súas propias trapalladas, quere que sexamos nós os que, indo contra noso propio discurso? Non, mire, ese non é o camiño. O camiño é que vostede, con un resultado electoral lamentable de 6 concelleiros de 25, que é unha vergoña, decidiu ser alcaldesa, por tanto, fale cos que a fixeron a alcaldesa e saquen adiante esas facturas ilegais. Preguntarlle, polo que estamos falando nestes minutos, preguntarlle que balance fai na mitade da legislatura, quedan por diante 2 anos, ata o 2027, preguntarlle o balance está respondido, non? É que creo que dá igual, fíxese que creo que dá igual no momento que se faga esta pregunta. Fai 1 ano, fai 2, hoxe que vai, como ben di, estamos no Ecuador do mandato, fai 4, cando estaba Partido Socialista, o Compostela Aberta, isto como un tripartito, que se van axudando entre eles, vanse turnando a alcaldía, dependendo que saque un voto máis ou menos, pero isto é un tripartito consolidado, e que, como dicíamos ao principio da entrevista, temos unha cidade con moita enerxía, temos unha cidade con moitísimas ganas, temos unha cidade frustrada e decepcionada porque ve como outras cidades avanzan, melloran e teñen proxectos ilusionantes, e nos o que temos é este goberno tripartito que vai xa camiño de 10 anos que a frea. Bueno, pois a miña obriga, o meu deber, o deber do meu equipo, é mostrarlle á cidadanía que hai outro camiño, que hai outras posibilidades. Con traballo e con tenacidade, convencer a cidadanía de Santiago non só de que imos gobernar, senón de que é necesario e convinte que gobernemos, non? Que hai outra alternativa e que, ese futuro que todos imaginamos, todos queremos, pois pódese conseguir. Bueno, pois é o noso deber trasladarlle á cidadanía que existe esa alternativa, que esa alternativa nas últimas eleccións contra todo pronóstico, e cando nos daban por prácticamente desahuciados, rozamos a maioría absoluta con eses 11 concelleiros, e que seguimos traballando día a día, insisto, con tenacidade, con humildade, para conseguir ese pouco que nos falta para esa gran maioría social que xa temos, pero a lei obriga a que seña un pouquiño máis, e, por tanto, seguir nese camiño de convencer de que hai unha alternativa posible. E un dos últimos apuntes, que creo que hoxe chaman in extremis, pero isto é algo que ven acontecendo tamén noutro capítulo festivo, hoxe parece ser que presentan a programación definitiva das Festas do Apóstolo 2025, que van comenzar xa a semana que ven. Aquí, a concelleira xa adiantaba un dos artistas internacionais que xa onte antonte fíxose público xa para o resto, Yusu Andú. Que agarda vostede das Festas do Apóstolo 2025?
Bueno, continuidade. Nos últimos anos pois siguen un patrón semellante ou son moi parecidas. Non nos gusta facer política coa cuestión das festas, porque seguramente dos 100.000 santiagueses pois cada un faría unhas festas diferentes, pero sí que, como dicía antes, é o noso deber trasladarlle aos cidadáns como faríamos nosas festas, sen criticar as que están facendo, que aí cada un pois terá a súa propia valoración. Pois como as faríamos nós? Nos entendemos que as festas exixen máis ambición e máis equilibrio. Defender o noso, hai que potenciar os nosos artistas, hai que potenciar a nosa cultura, hai que potenciar sobre todo os artistas locais, os artistas de Santiago, os artistas de Compostela, pero tamén hai que darlle oportunidade aos 100.000 santiagueses de disfrutar de eventos culturais, sean artistas ou outros eventos culturais, pois aos que non teñen acceso normalmente. E tamén, na parte da ambición, non esquecer que as festas son unha proxección da cidade, é unha proxección do orgullo da cidade, é mandar unha mensaxe aí fora da cidade. Por tanto, eso tamén hai que coidalo, hai que ter esas ganas de situar a Santiago no mapa. Eso faise, traendo artistas de certo renome ou artistas diferentes. E creo que esa é na liña na que hai que traballar. Ata agora se está apostando por potenciar únicamente o noso, que nos defendemos, incluso faliámoslo máis, pero creemos que hai que buscar ese equilibrio e esa ambición. E son dous ingredientes que nos engadiríamos á programación de festas que se leva facendo nos últimos anos. Non estamos dicindo nada que non esteñan facendo noutras cidades, incluso de Galicia. Grazas a festivais como Son do Camiño ou outros que se viñeron, Maná, David Guetta, que teñen un patrocinio da Xunta, que son productoras que se encargan de facer eses espectáculos na capital galega. Se os composteláns non tivéramos esa oportunidade, se nos tivéramos que orientar culturalmente polas propostas que nos dá o Concello de Santiago, estaríamos bastante mermados. Bueno, eso creo que Vox Populi, todo o mundo sabe que os grandes eventos que se están facendo en Santiago son grazas á Administración Autonómica e á Xunta de Galicia. Outras cidades non teñen esta sorte. Non lle gustou moito ao BNG un vídeo onde se amosaba precisamente ese asunto que protagonizaba un edil do Partido Popular en Compostela. Creo que é importante traer este debate á mesa, vamos a ver, é que se Santiago non tivera estas programacións por parte de outras administracións, pois sería moi complicado falar de artistas de certo renome ou de certo impacto internacional. E digo máis, que somos privilexiados comparado con outras cidades. Outras cidades son capaces de facer esa programación sen un apoio tan intenso por parte da Xunta de Galicia. Eu podería entender incluso que outras cidades levantaran a mao e dixeran, oigan, é que Santiago ten unha programación internacional de primeiro nivel e nós por que non? E, sin embargo, que vemos por parte de BNG e Compostela Aberta é que casi ningunean, case desprezan todo este apoio da Xunta de Galicia para traer estes artistas internacionais. Volvemos á pregunta anterior, equilibrio. Por suposto que hai que defender o noso, e seríamos os primeiros, e o temos demostrado cando gobernamos, de potenciar a nosa cultura. Pero isto hai que sumar, a isto hai que engadir, isto por adición. Non é, mira, retiro os nosos e meto outros, non, claro, adición. Hai un caso concreto, San Sebastián aposta polo seu como poboación vasca, elevou a Bruce Springsteen e membros do grupo de goberno de Santiago de Compostela foron a San Sebastián para ver a Bruce Springsteen. Dubido moito que foran a ver a grupos donostiarras como La Oreja de Van Gogh ou Alex Ubago, tendo a mesma orientación de idea de festas, non? Claro, eu non sei, non teño información, nin coñezo de primeira mão a vida privada dos concelleiros, pero bueno, pues sería un termómetro interesante saber que son eles mesmos os que se están desplazando a outras cidades para disfrutar de artistas que, as mellor, se viñeran aquí pagados por fondos públicos da Administración Autonómica, estarían criticando, non? Bueno, pues habería aí certa incoherencia que deberían de explicar no seu caso. Eu falo das decisións políticas, e as decisións políticas nos gusta nos ser claros e transparentes. Mais equilibrio e máis ambición. Defender o noso, defender aínda máis o noso, pero sumar tamén artistas nacionais, artistas internacionais, eventos, non únicamente artistas, eventos culturais de carácter nacional e internacional. Por qué? Por esas dúas cuestións que explicaba Álvaro. Unha,
porque é unha oportunidade para os 100.000 santiagueses de disfrutar de eventos e artistas que normalmente non é fácil acceder, e tamén, bueno, pois esa proxección de orgullo de cidade que coloca no mapa unha boa programación. Ainda que sexa con certa entrada, ou seja, con pago, que entre todos axudemos un pouco. Por suposto, eu creo que non hai que excluir eu creo que non hai que excluir de votar non hai que excluir que disfrutar dun gran artista pode ter unha parte de financiamento privado, lóxicamente subvencionado tamén cando son festas. Outro asunto, sei que estamos na capital galega, quizáis os ollos a nivel político, pois hai a lupa pois é maior, non? Pero hai pouco o Partido Socialista asinou non entrar no goberno, pero sí co Partido Popular en Brión, pois un acordo, non, de estabilidade. O Partido Socialista e o BNG, dependendo quen goberne, cada vez están máis enfrentados, cada vez non queren gobernar. Ábrese unha nova vía, vémolo tamén en Ames, vémolo tamén en Brión. O Partido Socialista prefere gobernar en solitario que non co apoio do BNG, algo que se daba por feito. No 2027, tendo esta premisa, sendo observadores, poderemos ter novos escenarios. Bueno, o primeiro, o que hai, se falamos de vía, o que hai unha vía de auga tremenda no goberno de Santiago de BNG e Compostela Aberta, porque quixeron enganar a cidadanía dicindo que gobernaban gracias a un gran pacto, e o que estamos vendo é que son 8, 6 de BNG e 2 de Compostela Aberta, é o que son, e con gravísimos problemas para sacar adiante, bueno, pois as facturas de autobuses. Imaginemos un empresario da cidade que lle chama ao alcalde e legalmente, mira, quero que me preste este servizo. E chega o momento non lle paga a factura. Porque non teña maioría, porque son uns incapaces, uns incompetentes ou non teñen pericia. Pois o empresario era mío, pero vostede non está capacitado para ser alcalde. Como me pide un servizo e despois non é capaz de pagalo, non? Por tanto, en 2027, e respondendo a pregunta, eu nego a maior. Eu creo que si a nós o que nos falta é un voto para ter, non para ganar, que xa ganamos, temos 11 e ela ten 6, pero se nos falta un voto, para a maioría absoluta, vanse xuntar todos. Non teño ningunha dúbida. Creo que non se vai abrir ningunha oportunidade, creo que é un tripartito sólido, é un tripartito que o que queren é gobernar entre eles, despois métense as pullas, póñense paus nas rodas para poder sacar un voto máis nas seguintes, a ver se, bueno, pola parte de atrás ou pola porta de atrás entro eu. Pero, a hora de gobernar, vanse a apoiar sempre. Se nos falta un voto, vai a seguir gobernando esta cidade por este tripartito de Compostela Aberta, BNG, Partido Socialista, Compostela Aberta, BNG. Bueno, pois ese escenario así o ve, así o entende Borja Verea, que o vive en primeira persoa como portavoz do Grupo Popular, como presidente dos populares, como diputado no Parlamento de Galicia. Graciñas por vir, Borja Verea, a disfrutar das festas do Apóstolo que están aí. Un placer estar aquí nos estudios de Radio Líder e un saúdo a todos os ointes. Graciñas.